Xa está todo a punto para celebrar unha nova edición do Campeonato Internacional de Baristas de Foz. Estudantes de segundo curso de realización do Servizo de Audiovisuais da Deputación registrarán e emitirán en streaming o 12º Campeonato Internacional de Baristas de Escolas de Hostalería, o 7º Campeonato de Catas de Cafés e o 7º Campeonato Internacional de Baristas Profesionais que organiza o IES de Foz. Esta colaboración é frutífera, pois por unha banda sirve de práctica para que os rapaces traballen nun escenario real, digo, rapaces da Fundación TIC. Os nosos alumnos, pois, de segundo de realización son os que rotarán por todos os postos necesarios para a retransmisión por streaming. O Servicio de Audiovisuais da Deputación continúa o traballo iniciado pola Fundación TIC e colabora co certame que se celebra do 13 ao 15 de febreiro. Sin vosotros sería imposible. Conocéis las características del campeonato, seguro que lo habéis estado preparando. Y sabéis que es importantísimo vuestra colaboración, vuestras imágenes, para que podamos seguir, para que podamos disfrutar. A grabación e emisión do concurso de baristas é un desafío para os estudantes de realización que enfrontarán este ano un novo reto, o cambio de localización ao pabillón do instituto, un espazo maior que require unha planificación exhaustiva. Terán que vivir cos nervios e os tres deste directo e enfrontarse aos problemas que sempre se orden nunha emisión destas características. É dicir, asumirán as mesmas situacións que toparán cando acudan ao mercado laboral. Este é precisamente un dos sinais de identidade da formación de calidade que impartimos neste centro. Este ano participan 13 escolas de hostalaría de Galicia, Asturias, Cantabria, País Vasco e Castela León, e 14 profesionais que loitarán nos 3 campeonatos internacionais.